Bueno, neste exercicio imos facer un sinxelo deseño. A partir de outras formas vamos conseguir facer un dibuixo dunha machada. Para iso, o primeiro que imos facer é crear un círculo, como xa sabemos. Vamoslle cambiar o recheo e o trazo. Vamoslle poñer un recheo pois calquera, despois o cambiaremos, así que neste caso laranxa. E o trazo e o estilo do trazo, pois bueno, vamos lanchear un pouquiño para que se vexa ben. Feito isto, imos duplicar 2 veces este círculo. Para que? Vedes agora, vamos a cambiar de cor a estes para que vexades como a forma que queda debaixo pode suxerir a dunha machada. Como a imos conseguir? Seleccionamos a figura de abaixo e unha desde arriba. Esta operación só se pode facer con 2 obxetos de cada vez. Camiño, diferencia. Acaba de arrincarlle ese pedazo. Con esta seleccionada, seleccionamos a outra, camiño, diferencia. E xa temos a forma básica da nosa machada, ou brosa, como se lle chama no norte de Lugo. Que imos facer agora? Queremos conseguir que pareza ter un gume. Entón, duplicamos. Vamos a escalar a figura que temos duplicada, que está aí encima, e vámola colocar unha sobre a outra, de maneira que non se vexe demasiado. Vedes como no escalado se nos produce aquí un desaxuste. Eso imos arreglar facilmente movendo nodos, seleccionando coa ferramenta que xa vimos antes estas esquinas e arreglamos un pouco isto para que pareza así perfecto, ou incluso perfecto de todo. Moi ben, agora o que imos facer é primeiro darlle unha cor un pouco máis metálica a esta folla da machada, un pouquiño máis escura a parte de atrás que a parte de adiante. E agora vamos a dar un brillo con esta parte máis pequena seleccionada, duplicámola, seleccionamos un ton aínda máis oscuro de gris e recheo e trazo un gradiente. Vamos a editar e movendo os manexadores do gradiente conseguimos un pouquiño máis ese efecto de brillo, dependendo xa cada cual pode escoller como lle gusta máis. Neste caso imos deixar así. Con isto xa temos a folla. Agora imos pasar a facer o mango. Para iso, un rectángulo, voulle dar unha cor un pouco máis de madeira e agora este rectángulo así tal cual parece un pouco anguloso e un pouco recto demais. Entón, ímolo modificar e imos transformar este rectángulo nun camiño, nunha serie de liñas, é dicir, hasta agora este rectángulo se comporta como tal e non deixa de selo. Poderemos modificalo ou estiralo como sexa, pero sempre vai conservar propiedades de rectángulo. Que facemos cando pasamos ese obxecto a camiño? Deixa de ser un rectángulo e pasa a ser unha serie de liñas que agora están formando un rectángulo, pero que se eu selecciono a ferramenta nodos podo modificar da maneira en que a min me apeteza. Entón, doulle unha forma un pouquiño máis irregular, un pouquiño máis natural, e xa teño a forma básica do mango. Que vou facer agora? Outra vez o mesmo procedimento para darlle un pouco de brillo e darlle un pouco de sensación de profundidade. Duplico esta figura, doulle unha cor máis oscura e lle aplico gradiente. Manexadores do gradiente, voulle dar máis escuridade pola parte de arriba que pola de abaixo. Xa está. Selecciono estes dous obxetos, os agrupo e os poño donde a folla. Como me quedou por diante, podo pulsar avance páxina ou ben baixar a selección un paso.
e xa teño a miña machada. Agrupo e ala, con ela agardo e a partir de agora xa podo facer con ela o que queira. Ec, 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 ec.